Nada, vamos a ver. Novidades non hai moitas. Como quedamos a semana pasada, nos, o día seguinte, presentamos un escrito solicitando o precinto das instalacións. O día seguinte. Bueno, o día seguinte tamén o Faro recolleu a celebración da Asamblea e precisamente esa solicitude de precinto. O longo da semana pasada, bueno, falando aquí con Manuel ou con algún veciño máis, pois comentáronos de que efectivamente seguían en algún momento puntual do día, cando vos non estaba desconcentrados, a saída de algún camión. Pero o peche de actividade non está total, eles siguen traballando con dificultade, porque vos estades aquí diariamente, pero a actividade desta empresa sigue con menor actividade, pero sigue tendo alguna actividade. O Concello tampouco precintou, parece ser que a Policía Local tamén estivo aquí algún día dando fe de que efectivamente a actividade seguía, pero do Concello non temos máis novidades. O que si sabemos, hoxe nos, onte mandamos unha nova nota reiterando que queremos que o Concello precinte estas instalacións, hoxe na prensa sae algo no Faro, en o Atlántico Diario, en pequeno, pero ben, como estábamos comentando fai un momento, e o Concello, mira, todo o que saia, vai a ver. Non sabe que estamos pendentes do tema. Houve unha resposta do Concello a petición de entrevista coa Concellera de Urbanismo e vai ser o xoves, este xoves non, o seguinte, non? O seguinte. Já estaríamos falando do mes de outubro. E non sei as novidades que temos. Hai que seguir, eu creo que o tema non hai que, vamos a ver, obviamente eu entendo as persoas que estades aquí a diario que é cansativo, pero, ben, se se pode seguir coa presión, é o que vai facer que, dunha vez, por todas, eles se cansen e tamén que o Concello non abandone o tema. O Concello, o que ten que, entendo que eles non deberon de contestar as alegacións, o prazo dos 15 días debe de estar a pique se non finalizou, e, polo tanto, agora o Concello que ten que facer é resolver o expediente. Inicialmente era un cese cautelar de actividade, ese cese cautelar de actividade agora tense que convertir nun cese definitivo. Entón, polo tanto, ten que resolver o Concello ese expediente con un cese definitivo de actividade porque non cabe esta actividade aquí. Entón, polo tanto, hai que seguir coa presión na medida que poidamos, porque eu creo que é importante. Que xa hai algo na prensa de cando en vez, importante tamén, porque se fai que o Concello vexa que os veciños e as veciñas estades pendentes do que aquí aconteza, pero, obviamente, eles teñen un funcionamento diferente, non van tan rápidos como a non nos gustaría. Antes hai unha veciña que me estaba a preguntar por que non resolve, bueno, pero iso non, nos non podemos dar unha resposta, que nes teñen que tomar as decisións somos que están no Concello, non somos nós, non podemos dar unha resposta polo Concello. Teñen que ser eles, nesa reunión que se teña dentro de 9 días ou de 10 días, poderáselle preguntar porque demoraron en ter esta entrevista, que pasos van a dar, como está o tema do cese definitivo ou da resolución do cese definitivo da actividade, e esas preguntas terá que responderlas a Concelleira. Mañan hai pleno, sería conveniente, se pudera decir a Talí mañan, ou un grupo de veciños, se pudera chegarse a Talí, eu creo que sería apropiado. Porque sería algo diferente o que se está a facer. Aquí se está facendo moito dano, e non hai que deixar de facelo. Isto está sendo fundamental, eu non o nego. Pero poder facer cousas diferentes tamén é conveniente. Entón, se mañan pola mañan hubera xente que se pudera desplazar ao Concello, como apuntaba antes, que se concentrar bastante que fora, se non é subir o pleno, que para subir o pleno hai que estar ali cedo, que de cera, as 8:30, porque o pleno comeza as 9, pero se chegar ainda que se as 10, ou as 9:30, concentrados ali 15, 20 persoas, ou 10, con unha pancarta, sería moi conveniente. Eu non vou poder estar personalmente, porque teño unha xuntanza tamén, senón iría con vos mañan ali, pero, ben, eu creo que sería moi conveniente para que vexan que non se poden esquecer deste tema e que queremos que resolvan a maior brevidade. E algo mellor día seguinte sai unha foto ou algo. Entón, ben, eu creo que sería moi conveniente que mañan vos achegarades o Concello onde se vai celebrar o pleno, porque a prensa vai estar ali, van baixar a quitar fotos seguramente, e polo tanto non tedes por que estar tamén toda a mañan, mellor estando en espazo como agora, facendo algo de ruido, sería conveniente. Xa, pois digo, non tedes por que estar ás 9, porque cheguedes ás 10:30, é suficiente estar por un espazo dunha hora, non hai que cansarse tampouco, pero sería algo diferente, eu creo que sería moi conveniente. E, bueno,
bueno, no su apoyo tería desmañar allí, ¿sabes? Digo, no podría ir personalmente porque tengo una razón de trabajo, si no, no estaría con vos que mañana allí. Va a venir otro directivo de asociación y tampoco tenés que ser Montes en Moreas, con 10, 15 personas. Hombre, que esa gente para suscitar la pancarta, claro. Parece claro, que, claro, eso sí. Pero garantiendo eso mínimo, yo creo que sería muy conveniente. Lo de la pancarta está hecha. Hace falta gente mañana. Yo soy uno ya. Yo también. Para mí, yo de 8:30 a las 10 de la mañana puede estar. Hasta yo el coche 5 o 6 podemos llevarlo. Si hay otro que pongo otro coche. Yo también. Pues, ahí estamos.